Terminamos assim então esta primeira conversa da parte da tarde com o Sr. Presidente da Câmara Municipal de Vila Nova de Cerveira, Fernando Nogueira, também a Sra. Alcaldesa do Concelho de Tominho, Sandra Gonzalez, e o nosso convidado, o professor da Universidade de Santiago, Ruben Lois. Avançamos para o segundo painel. O segundo painel destas segundas jornadas Amizade Cerveira-Tominho procura enquadrar a cooperação transfronteiriça no horizonte 2030. Para moderar este painel, convido Valéria Paul, diretor da Fundação Centro de Estudos Euroregionais Galiza, Norte de Portugal. E convido também os oradores, a senhora Secretária de Estado da Valorização do Interior do Governo Português, Isabel Ferreira, o diretor do AECT Galiza Norte de Portugal, José Lago, e também o vice-diretor do ACT Rio Minho, o Chio Benítez. Hola, boa tarde. É un placer para o CER, que é a fundación que agrupa as universidades públicas da Galiza e do norte de Portugal, presidir esta sesión e dar pois voz a tres persoas que son moi importantes no tema que aquí nos reúne hoxe, que van dar seguro unhas achecas moi interesantes. E, polo tanto, pois, vou dar sen máis, porque imos bastante mal de tempo, a palabra a estas persoas. Desde logo, a función sempre das universidades foi apoiar, estar presente, ser partícipe nestes procesos de cooperación transfronteriza, se o fixemos, por exemplo, pois, neste entorno, a través de algún dos proxectos que se executaron e que tiveron bastante implicación, pois, en concreto na realidade de Cerveira Tomiño. Pero, alén diso, pois, é un mundo que está aberto e que a partir de agora pois, temos que seguir continuando. Debo dar malas novas para os tres ponentes, porque me dixeron que, sobre todo, nos cingamos moito a un tempo moi limitado. Por lo tanto, pregaría que sexa alrededor de 10 minutos e se empeza a ultrapasar demasiado ese limiar, eu vou facelo notar, e xa sei que é pouco tempo o que estou dando, pero estánme dicindo desde a organización que sexa pois, especialmente cauteloso ca xestión do tempo, porque imos mal e porque a seguinte actividade ten que ser unha hora precisa. Por lo tanto, sen máis, pois xa daría paso a Isabel Ferreira, Secretaria do Estado da Valorización do Interior do Goberno Portugués, para falar da Estrategia Común de Desenvolvemento Transfronterizo Portugal-España. Obrigado. Muito boa tarde a todos. Começo por cumprimentar o Sr. Presidente da Câmara Municipal de Cerveira e dizer que é sempre um gosto estar aqui consigo, mas sobretudo nestes ambientes tão inspiradores no que toca à cooperação transfronteiriça. Cumprimentar também a Sra. Alcaldesa de Tomilho, os senhores diretores ou os membros da direção do AECT Rio Minho, também o Sr. Presidente da Assembleia Municipal, os meus colegas aqui deste painel, quer do AECT Galiza Norte de Portugal, quer do AECT Rio Minho mais uma vez, todas as autoridades civis e militares presentes e todas as pessoas que se juntam a nós nestas jornadas. No passado dia 10 deste mês, na Guarda, realizou-se mais uma cimeira ibérica, onde foi possível aprovar a Estratégia Comum de Desenvolvimento Transfronteiriço. Esta estratégia é, sem dúvida, um marco histórico, é muito ambiciosa, olha microscopicamente para uma fronteira comum e esta fronteira comum tem territórios únicos, ímpares nos seus recursos culturais, patrimoniais, históricos, paisagísticos, mas tem também um desafio comum, que é o desafio demográfico e também o desafio de tornar estes territórios mais competitivos também do ponto de vista socioeconómico.
quem experimenta viver nestes territórios quer sempre ficar, mas claro que precisa de encontrar condições para isso. E este é o caminho conjunto que devemos fazer, o caminho da aposta no que está mais vulnerável, mas também onde o impacto da nossa ação é certamente maior. E esta é uma ação conjunta entre dois países, uma estratégia que nos permitirá também juntos ganhar escala e encontrar novas centralidades naquele que é o espaço europeu e pensar de forma disruptiva. Os objetivos estratégicos desta estratégia comum que foi então aprovada relacionam-se com a garantia da igualdade de oportunidades e o livre exercício dos direitos de cidadania, mas também garantir a provisão adequada dos serviços básicos a todas as pessoas e a partilha destes serviços, como ouvimos os intervenientes anteriores falar, promover a atratividade dos territórios desta fronteira, fomentando o desenvolvimento também de novas atividades económicas, eliminar barreiras e custos de contexto, facilitando a interação transfronteiriça e o último objetivo, que é o desígnio comum também de ambos os governos ao olhar para estes territórios, é favorecer a fixação de população nestas áreas transfronteiriças. A estratégia organiza-se em 5 grandes eixos: o eixo da mobilidade, segurança e eliminação dos custos de contexto, que visa basicamente a harmonização, a simplificação e a eliminação de obstáculos jurídicos e ou administrativos. Temos também o eixo das infraestruturas e da conectividade territorial, com um programa de infraestruturas rodoviárias e ferroviárias e também o desenvolvimento de um plano de conectividade digital. O eixo da gestão conjunta de serviços básicos, obviamente em que se verifiquem vantagens conjuntas na provisão conjunta, envolvem as áreas da educação e da ciência e do conhecimento, a área da saúde e dos serviços sociais, a área da proteção civil e também da segurança e defesa. Um quarto eixo é o eixo do desenvolvimento económico e inovação territorial, ligado à promoção de ambientes de negócios favoráveis, à internacionalização de bens e serviços, à valorização de infraestruturas produtivas e também à promoção de iniciativas de turismo transfronteiriços. O quinto eixo é o eixo do ambiente, energia, centros urbanos e cultura, onde consta o desenvolvimento de projetos para a proteção e melhoria de áreas classificadas transfronteiriças, a valorização dos centros urbanos e o desenvolvimento de projetos culturais transfronteiriços. Eu vou dar alguns exemplos de algumas medidas dentro de cada um destes eixos, mas queria já partilhar convosco que o documento completo da Estratégia Comum de Desenvolvimento Transfronteiriça está disponível no portal do Governo português. Dentro do eixo da mobilidade, segurança e eliminação dos custos de contexto, temos a análise de possíveis melhorias de proximidade transfronteiriça no sistema atual de portagens, reforçar e fomentar a figura do trabalhador transfronteiriço com um documento regulador e pontos de apoio em municípios transfronteiriços e também a criação de um documento único de circulação para padronizar a passagem de menores. Dentro do eixo das infraestruturas e conectividade territorial, temos várias ligações rodoviárias, nomeadamente Bragança-Puebla de Sanabria, Moraleja-Monfortinho-Castelo Branco, Vilar Formoso-Fuentes de Onhor, Zamora-Quintanilha, Miranda do Douro, Zamora-Por-Saiago e também 2 novas pontes. A ponte entre São Lucar del Guadiana e Alcotim e a ponte internacional sobre o Rio Severo na ligação Cedilho e Nisa. Nas ligações ferroviárias temos quer a modernização de infraestruturas já existentes, quer a construção de novas infraestruturas. Na modernização de infraestruturas, estamos a falar da linha da Beira Alta, desde Fuentes de Onhor, Salamanca, a plataforma logística Elvas-Badajoz, o troço Covilha-Guarda, o troço Viana do Castelo-Valença, a ligação do eixo atlântico luso-espanhol
e dentro da construção de novas infraestruturas ferroviárias consideramos a linha de altas prestações Lisboa-Sines, Poceirão, Évora, Badajoz, Cáceres, Madrid e o troço Évora-Caia. Está também prevista a implementação de vários projetos piloto 5G em corredores rodoviários, nomeadamente os que ligam Porto Vigo, Évora-Mérida, Aveiro-Salamanca e Faro-Elva. Dentro do eixo da gestão conjunta de serviços básicos, em que se verifiquem vantagens na provisão conjunta, temos no eixo da educação e conhecimento a promoção e a facilitação do acesso ao ensino superior e ensino profissional para os jovens dos dois lados da fronteira. No âmbito da saúde e dos serviços sociais, a criação de um cartão de identidade médica e social transfronteiriço e a promoção de redes de colaboração que combatem o isolamento e favoreçam a inclusão social, e ainda a promoção da eficácia do serviço 112 nas regiões fronteiriças, em que a equipa de emergência mais próxima é aquela que se deve deslocar ao local, independentemente de ser portuguesa ou espanhola. Na área da proteção civil, temos o reforço da coordenação dos recursos fronteiriços e protocolos de ação entre equipas de bombeiros e de emergência, e também continuar a colaboração, que já é bastante intensa, em matéria de incêndios florestais. Na área da segurança e defesa, temos a intensificação das patrulhas mistas Portugal-Espanha de vigilância e dissuasão na raia. No eixo do desenvolvimento económico e inovação territorial, temos o impulso a uma análise conjunta para a harmonização fiscal luso-espanhola, sobretudo no que diz respeito à atração de empresas com benefícios fiscais em sede de IRC. Também reforçar as relações empresariais luso-espanholas em matéria económica, comercial, promoção e desenvolvimento. Estabelecer um programa agroflorestal e agroalimentar e a promoção do turismo conjuntamente com a realização de feiras transfronteiriças e a implementação do programa de regeneração sustentável e inclusiva de aldeias despovoadas. Realço mais uma vez que estou a dar só alguns exemplos e que podem depois conhecer em detalhe todas as medidas que constam de cada um destes eixos. No último eixo do ambiente, energia, centros urbanos e cultura, temos medidas como o apoio à gestão das áreas protegidas transfronteiriças que já existem, mas também a equacionar a criação de novas destas áreas, reforçar a cooperação regional das energias renováveis para a descarbonização da economia, coordenar o estabelecimento de pontos de fornecimento de energia para o transporte nos principais corredores rodoviários, a implementação de projetos culturais transfronteiriços ligados ao património cultural tangível e intangível e a inovação e melhoria tecnológica, promovendo a diversificação socioeconómica e a geração de empregos qualificados. No caso desta estratégia, como podem ver, algumas medidas exigem investimento financeiro e outras não. Trata-se da harmonização de procedimentos administrativos e jurídicos que também são extraordinariamente importantes. No que diz respeito àquelas que exigem financiamento, nomeadamente as ligadas às infraestruturas rodoviárias e ferroviárias, também já foi tornado público pelo nosso Governo que todas as ligações rodoviárias transfronteiriças previstas nesta estratégia, do lado português, vão ser financiadas no âmbito do instrumento de recuperação e resiliência e, portanto, estamos a falar de um investimento nestas ligações de 110 milhões de euros. Nas ligações ferroviárias, esse investimento será feito através do novo quadro comunitário 2021-2027 e também de programas europeus especificamente que financiam a aposta na ferrovia. Queria só falar brevemente da governação, como é que se vai implementar o desafio demográfico em Espanha, mas temos também o envolvimento de todos os ministérios de ambos os governos. Depois tem uma coordenação técnica com um grupo de trabalho nomeado também por ambos os governos e grupos de acompanhamento técnico e especialistas que iremos chamar sempre que necessário. E a coordenação interadministrativa com a Comissão Luso-Espanhola de Cooperação Transfronteiriça. Queria apenas terminar dizendo que não tinha sido possível
chegar a este acordo desta estratégia, mas mais importante, não será possível implementá-la sem contar com a valiosa colaboração desde logo, claro, dos membros do Governo, que eu já falei, de todos os ministérios que contribuíram para esta estratégia, mas sobretudo com os agrupamentos europeus de cooperação territorial, com as eurocidades, com as regiões e as comunidades de trabalho transfronteiriças, e por isso aproveito para agradecer a todos a colaboração que deram para a estratégia, mas sobretudo dizer que conto convosco agora para a sua implementação. Muito obrigada. Muito obrigado pela intervenção e sobretudo pela brevidade, e sinto ser tão contundente. Agora ten a palabra Xosé Lago, director do AECT Galicia Norte de Portugal, e vai falar sobre o plano de reactivación da cooperación e tamén insistir na brevidade, por favor. Moito obrigado. Tentarei tamén ser o máis breve posible e, se ves que me paso, Valeria, córtame sin piedade e trataremos de ser o máis áxiles posible. Bueno, a min o que me toca de contar un pouco cal foi a actuación da Agrupación Europea de Cooperación Territorial Galicia Norte de Portugal en esta cuestión. Desde o momento en que estallou a pandemia, bueno, é obvio que ven sendo a AECT Galicia Norte de Portugal, que agrupa a Xunta e a CCDR, é o brazo executor da Comunidade de Traballo Galicia Norte de Portugal para as súas políticas. No momento en que estallou esta pandemia, pois nos encontramos con que se producía un problema importante. A pandemia era grave para todos os territorios, pero especialmente grave nas áreas de fronteira. Entón, os dous gobernos, a Xunta e a Comisión de Coordinación de Desenvolvemento Regional do Norte, consideraron que era importante, considero que era importante que fixéramos un traballo todos xuntos para conseguir que este peche de fronteira non tivese uns efectos tan graves sobre este territorio. Os territorios de fronteira estaban doblemente penalizados polo peche porque se sumaban as consecuencias económicas que tiña calquera outra parte de territorio coas consecuencias que tiña para as áreas fronteirizas, que tiñan cercenada moitísimo máis a súa actividade económica, pois, por exemplo, nas eurocidades era moitísimo máis evidente o daño que sufrían. Se sumaba a situación periférica que sempre os encontraba máis lonxe dos centros de decisión, cos problemas que xa tiñan dos costes de contexto e demais, con as trabas burocráticas que aparecían, unidos, en moitos casos, á asimetría das medidas que se estaban a dar, se deron na primeira fase, se deron despois tamén logo na desescalada, que se vía que as medidas non estaban coordinadas entre o que se decía nunha banda da fronteira por un dos estados centrais co que se decía no outro. Entón, bueno, elaboramos un plan de reactivación da cooperación transfronteriza. Foi un borrador que consensuamos en primeiro lugar cos membros, o sea, cos gobernos da Xunta e da CCDR, pero a seguir consultamos a todas as organizacións que tiñan algo importante, e considerábamos que tiñan un papel importante para contribuir a isto. Fundamentalmente, quen foron? As outras dúas AECTs que existen no territorio da nosa Eurorexión, a AECT do Miño e a AECT de Chaves Berín, e, ademais, coas 4 eurocidades que existen en este territorio, amén de outros axentes de cooperación que podían ser importantes. Este plan sometémolo a consultas a todos estes organismos. Estes organismos nos fixeron chegar as súas suxestións, as súas achegas, e buscamos facer un documento todo integrador posible, asumindo, non quero dicir o 100%, pero algo bastante próximo a eso de todo o que se nos foi proposto. De feito, pois mira, aí unha das fotos a reunión que mantivemos con a Universidade de Cerveira Tomiño, coa que estamos hoxe, para ver as achegas que se formulaban desde esta parte do Miño. Que encontramos? Un problema fundamental que era un problema sanitario, pero que tiña un impacto importante no peche das fronteiras e que incrementaba as dificultades en ese territorio. A primeira das consecuencias parece unha tontería, pero é obvio, foi unha quebra de confianza. Non sabíamos como estaba a situación no outro lado, iba a dicir casi da rúa, polo menos do outro lado do Miño. Ben cara na marxa esquerda ou na marxa dereita.
No primeiro momento, isto é, se queredes, unha anécdota, pero foi para nós importante. Foi moi difícil conseguir casar os datos que conseguíamos da parte galega ou da parte española cos datos que había da parte portuguesa. E despois había algo que os veciños do Miño coñecen perfectamente. En Portugal, e agora estamos en Portugal, cando se falaba de España. E se falaba de España e se falaba de Madrid ou de Barcelona. Que pasaba? Que os datos de España eran moitísimo peores do que eran os datos de Galicia. Na outra banda pasaba un pouco o mismo. Os datos de Portugal eran considerablemente millores dos datos de España. Sin embargo, os datos do norte de Portugal eran peores, en aquel momento, falo da primeira fase, peores do que eran os datos do resto de Portugal. E os datos dentro da Eurorexión, na marxa esquerda ou na marxa dereita do Miño, eran bastante máis similares. Os problemas que había entre Cerveira e Tomiño eran moitísimo menores que os que podía haber entre Madrid e o Porto, Madrid-Lisboa ou Barcelona e o Porto. Iso ocasionou que, de un lado, vían os do outro como non quería decir uns apestados, pero como alguén potencialmente contaxiador. Esa quebra de confianza é o primeiro que creo que deberíamos, este plan pretendía en esa leña, pretendíamos correxir entre todos e evitar que isto, seguira por esa liña e fora a maiores. Entón, era preciso esta recuperación de confianza. Para nós era o punto fundamental. Era importante prepararnos para a realidade posterior ao COVID e era importante que podéramos todos saber ou darnos de conta de que este plan o que pretendía era que non fora posible un novo peche, que ter a Eurorexión tan preparada por que aos gobernos non se lles poidera pasar pola cabeza volver a pechar as fronteiras. Porque a fronteira estaba especialmente cohesionada e iba a sufrir máis cun novo peche de fronteiras. Iso era, de algún xeito, e simplificando moito, que era o obxectivo común. Despois xa había unha serie de obxectivos específicos. Pretendimos apostar pola formación nos recursos humanos, relanzar a produción e o consumo responsable, é dicir, unha serie de actuacións, algunhas máis brandas, outras máis fortes ou máis pensadas na infraestructura, pero ir buscando todo esta recuperación da cooperación transfronteriza. Por non entrar a desgranar en demasiado detalle as medidas, porque temos tamén, este plan está colgado no noso site, no site da ECT Galicia Norte de Portugal. As medidas abranguían todo un amplo abano de campos, fundamentalmente buscar un restablecemento coordinado da actividade social e productiva. Todos vimos que no proceso da primeira desescalada non foi todo simultáneo que debería ter sido e agora estamos vendo en esta segunda onda da pandemia que hai xa, non quero dicir reinos de taifas, pero sí que hai actuacións non exactamente coordinadas, hai comunidades, cidades ou povos que están indo un pouco pola súa conta a buscar que isto non se dera pasado. Cando se declarou de novo o estado de calamidade en Portugal, os concellos, as cámaras do Miño protestaron dicindo que, claro, que se sentían especialmente afectados porque o cambio de hora de apertura dos comercios, por exemplo, é un pequeno detalle, pero é significativo. O cambio de hora de apertura dos comercios unido á hora de diferencia que temos entre Galicia e Portugal, ou entre España e Portugal, e unido aos diferentes hábitos, facía que cando podían abrir os comercios da banda da marxa esquerda do Miño, os comercios portugueses, resulta que os cidadáns galegos xa tiñan efectuados as compras, co cual xa non viñan a comprar aquí e se lle sumaba un maior agravio, unha maior carga aos comerciantes portugueses. É un pequeno detalle, pero un pouco na liña na que foron as circunstancias. Buscamos tamén que era preciso facer campañas de sensibilización, mellorar os protocolos da saúde. Levamos tempo traballando en protocolos para a saúde transfronteiriza, en mellorar un plan de actuación ante as emerxencias biolóxicas e estar previstos ante posibles situacións como estas, mellorar a nosa digitalización, mellorar, por exemplo, tamén o corredor, a conexión do 5G no contorno da autovía ou da estrada, da comunicación Porto Vigo, por exemplo, que é unha das cousas que tamén pedimos e foi incorporada na Estrategia Común de Desenvolvemento Transfronterizo e que agora vai adiante. Fomentar a colaboración no sector empresarial, buscando ter, por exemplo, unha xanela virtual única que facilite tamén a interacción na creación de empresas, na contratación das empresas, nos servicios e hasta no solo industrial,
que hai unha disparidade moi importante entre os dous países. No emprego considerábamos que era fundamental traballar no Estatuto do Traballador Transfronterizo, evitando as 3 definicións diferentes que hai en cada un dos dous países, ou sea, 6 definicións en total que temos de traballador transfronterizo segundo collamos unha norma fiscal, unha norma laboral, unha norma de transportes, por exemplo. Fomentar a mobilidade non só rodoviaria, sino tamén ferroviaria, mellorar as cuestións de educación e cultura e, sobre todo, unha cuestión importante nesa liña, que era armonizar os distintos plans de recuperación plans sectoriais de recuperación que están montando os dous gobernos, os 3, se queremos considerar os gobernos autonómicos, o central e o goberno portugués, de tal xeito que sexan complementarios, utilizando en este sentido o Xacobeo 2001, o ano, dentro de uns meses, comeza o ano santo, pode ser, é importante como unha vía de revitalización do turismo sustentable, do turismo de proximidade e de comunicación cultural, e tamén buscar unhas mellores ferramentas de desenvolvemento territorial e cooperación. Con isto que decidín tomar rapidamente, fui saltando todas as medidas que logo temos desgranadas, solamente quería destacar 2 notas máis. Con este plan é difícil de financiar. Unha das cousas que se inclúe a petición dun AITI, era unha reclamación importante desta ECT, que se pudera ter unha iniciativa territorial integrada que agrupase os distintos fondos, ou algo que en aquel momento no plan non estaba previsto, pero entendemos que este plan, igual que a Estrategia Común de Desenvolvemento Transfronterizo, é algo aberto e que ten que ir evolucionando conforme vayan chegando os acontecementos, coas novas actuacións para este plan de resiliencia e as iniciativas comunitarias se poden ir financiando estas actuacións. E, como penúltima nota, contar o percorrido do plan, 1 minuto e acabo. Este plan utilizámoslo entón como contribución tanto da Xunta como da Comisión de Coordinación e Desenvolvemento Regional do Norte de Portugal para sustentar as nosas achegas á Estrategia Común de Desenvolvemento Transfronteirizo. Foi logo remitido á Comisión Luso-Española da Cooperación Transfronteriza e á Cimeira Ibérica, a Comisión de Bragança e a Cimeira que foi en Guarda outro día. Moitas das súas iniciativas foron incluídas directamente, con carácter xeral. Gustaríanos que tiveran sido máis delas incluídas ou mellor recollidas, algunhas quedaron fora, e solamente mencionar que seguimos traballando non só en esta línea, sino preparando para un novo plan de investimentos conxuntos que nos diga en donde nós, Eurorrexión Galicia Norte de Portugal, queremos investir os fondos que teñamos para o período 2021-2027, na mesma liña que tivemos para o 14-20 e foi tan exitoso que nos permitiu amoldar o POCTEP as nosas peticións e as nosas necesidades, e en principio este plan, que salirá a información pública en nada e será aprobado no plenario da Comunidade de Traballo, pois tamén, igual que anterior, se basa en unha serie de eixos e prioridades. No documento de partida queremos traballar na posibilidade dunha Eurorrexión competitiva e conectada, baseada na innovación, baseada na descarbonización e a loita contra o cambio climático, baseada na integración social e o desafío demográfico que é importante para esta zona, e coa capacitación de todos en beneficio da ciudadanía. E perdona se me paseu, pero remato xa. Moitas gracias. Novamente agradezo moito a brevidade. Agora é a quenda de Uxío Benítez, vicedirector do AECT Río Miño, que nos vai falar da estrategia Río Miño Transfronterizo 2030. Novamente, volvo a lembrar a importancia de cinguirse o tempo. Grazas. Desculpade, pero que eu son de Apple. Igual son un pouco onde se lle dá aquí para... Aquí, non? Aquí? Desculpade. Ben, boa tarde a todos e a todas. Xa saí. Ben, como temos moi pouco tempo, vou intentar empezar coa mensaxe principal que eu vos quero transmitir hoxe aquí. E a mensaxe principal é que non, por repetila moitas veces, non deixa de ser importante. Somos a fronteira máis dinámica, das máis dinámicas de Europa. A fronteira do Río Miño
ten o 5% dos quilómetros de toda a fronteira entre España e Portugal e pasan case o 50% dos vehículos. No pasado non estamos máis desenvolvidos porque somos fronteira e no pasado mes de marzo fecháronos as fronteiras e tivemos ver como nos implantaban un novo muro de Berlín que nos xerou grandes prexuicios. Pois ben, agora que está se dando ese gran debate na Unión Europea sobre onde repartir os fondos económicos, nós o que queremos decir é que sabemos onde queremos chegar porque temos unha estrategia que elaboramos xa hai anos antes de que todo isto empezara e considerámonos que a ECT Río Miño é maior de idade para xestionar tamén os fondos europeos que se están a falar e temos un proxecto pensado encarnado en todos os marcos estratégicos a nivel internacional. A nosa estrategia, a Estrategia 2030 do Río Miño, foi unha estrategia impulsada pola ACT, mesmo antes de constituirse a ACT, paralelamente se iba constituindo a ACT, impulsamos a estrategia, unha estrategia que atinxe este territorio, o territorio eses 16 concellos do sur da provincia de Pontevedra e eses 10 concellos do Alto Miño. É unha estrategia que se fixo de abaixo cara arriba, ca participación da sociedade e de todos os axentes políticos e sociais da fronteira. Como todas as estrategias, tivo un esquema de traballo, un consello rector, unha equipa científica. Quero resaltar que quen coordenou todo o labor da estrategia, da elaboración da estrategia 2030 do Río Miño foi a Fundación CER, unha fundación que agrupa as 6 universidades públicas de Galiza e o norte de Portugal, e con esa equipa científica que nos axudou, pois cunha recollida de información, facendo unha diagnose do territorio do Río Miño transfronteirizo, marcando uns obxectivos, uns eixos, plantexamos un fórum do Miño transfronteirizo no que participaron todas as asociacións, entidades, personalidades de todo o territorio. Despois houve un proceso participativo e despois, finalmente, houve outro foro no que se presentou a estrategia. Esa estrategia, como dixen antes, comezou a elaborarse no ano 2017. A ECT constituíuse no 2018 e foi aprobada no Consello Consultivo de ECT do 2019, no que asistiu María do Seu Albuquerque, daquela secretaria de Estado, hoxe ministra. É unha estrategia que ten 5 eixos estratégicos, 46 propostas de obxectivos e 39 propostas de proxectos. Os eixos estratégicos, que vou citar así rapidamente, son, en primeiro lugar, a gobernanza e programas de servizos conxuntos tan importante neste territorio onde temos 3 aerocidades. O segundo eixo estratégico, turismo sustentable, fundamental para un territorio no que queremos promover a marca turística Río Miño e definir nun proxecto de un destino, 2 países que creemos que pode xenerar moita riqueza neste entorno. Outro eixo estratégico, a promoción da cultura transfronteiriza, tendo en conta os valores culturais e patrimoniais que temos comuns neste territorio. Cuarto eixo estratégico, por suposto, que non podía ser de outro xeito, a mobilidade sustentable. Xa temos elaborado, con fondos do Interreg, un plan de mobilidade sustentable transfronteiriza, que estableceu unha serie tamén de medidas para favorecer o fomento da mobilidade sustentable transfronteiriza e contribuir tamén desde aquí, desde este anaco do mundo, contribuir ao cambio climático, en contra do cambio climático e eliminar as emisións de CO2. E un último eixo estratégico que ten a ver coa sustentabilidade e con toda a economía innovadora que se produce neste territorio. Pois ben, nós pensamos que toda esta estrategia elaborada pode ser xestionar a través, levamos xa tempo demandando, xa fixemos unhas xornadas hai un par de anos, nas que trouxemos experiencias de investimentos territoriais integrados, trouxemos mesmo unha experiencia que hai o único investimento territorial integrado transfronteirizo entre unha cidade italiana e outra eslovena, Gorica, Nova Gorica. Pois ben, ese é un exemplo que pensamos que se pode adaptar aquí e pensamos que o Río Miño reúne as características e máis agora, cando se está a falar de reparto de fondos, que esperemos que non sexan mal gastados e se os fondos se adiquen en aqueles proxectos que están enmarcados nun horizonte estratégico, pensamos que aquí, xestionado pola ECT, temos a capacidade de poder xestionar un investimento territorial integrado no que se agrupen distintos fondos. E é que aquí, como xa falou anteriormente Xosé Lago, no territorio do Río Miño, nas fronteiras, houbo un efecto doble da crise do COVID. Houve un efecto doble. E iso temos que ser conscientes deso. Vou dar simplemente un par de datos
pero quero que os collades con moita prudencia porque nas próximas semanas presentaremos un estudio da Universidade que cuantifica os efectos económicos que aquí se producen. E que ese estudo da Universidade de Vigo fala precisamente de como nos concellos da fronteira se produciu un impacto en términos económicos moito maior que no resto dos lados. Vemos esta gráfica no que se estima en destrucción de valor acrecentado, que non é o mesmo que facturación, en destrucción de valor acrecentado se cuantifica e se exemplifica como que, ademais do confinamento, polo feito de ser fronteira, tivemos un prexuízo moito maior. Os estados de alarma e estado de alarma en España aprobouse o 14 de marzo. O estado de emerxencia en Portugal aprobouse o 8 de marzo. Desde ese momento pecháronse as fronteiras. E nós, dende a ECT Río Miño, asumimos eso sin protestas. Sin embargo, xa no finais de abril fixemos unha reunión con todos os alcaldes e axentes políticos do territorio nos que empezamos a demandar de algún xeito que había que ter en conta os axentes do territorio e abrir as fronteiras porque se daban circunstancias dramáticas de traballadores que tiñan que facer desplazamentos kilométricos para acceder aos seus postos de traballo. E segundo, se foron abrindo as normas, evidentemente tamén a circunstancia de que se podían abrir certos comercios, segundo se facían máis blandas as normas nun Estado, pero se non podían ir os clientes que estaban do outro lado, pois eses comercios non podían abrir. Nós fixemos diversas reunións como ECT nese tempo e acabamos facendo movilizacións. No comezos de xuño, o 3 de xuño, fixemos unha movilización, que está aí a foto, na ponte de Cerveira a Tomiño, na que reclamamos a todos os gobernos do Estado do español e do Estado portugués que abrisen as fronteiras para os distintos pasos transfronterizos e non deixasen o único paso transfronterizo de Tui Valença. Despois, fixemos tamén en Salvaterra Monzón outra movilización e a última movilización foi o 15 de xuño que na cal publicitamos a declaración de Malgaso. Unha declaración que o que pretende é engadir a esa estrategia medidas para evitar precisamente ese efecto do peche da fronteira. Pensamos que, creo que me pasei aquí. Pensamos que é fundamental considerar o territorio transfronterizo como un, e para iso é importante a tarxeta de cidadán transfronterizo. Ollo, cidadán transfronterizo, non só traballador transfronterizo. Aquel bar que tivo que fechar e que podía abrir aquí, pero o 90% dos seus clientes eran, o 90% de clientes eran portugueses, se non podían pasar os seus clientes, non podía abrir. É dicir, non é só os traballadores, que tamén, sino tamén o comercio transfronterizo que vivimos uns dos outros, porque os que vivimos aquí, pois a veces vamos cortar o pelo ao outro lado, vamos ao dentista, etc. Vivimos indistintemente nun país ou noutro. Pensamos tamén, na declaración de Malgaso, que o nivel local, é dicir, as entidades de ámbito local, as eurocidades, os concellos, as ACTs, son o mellor marco para intentar solucionar os problemas transfronterizos porque somos os que coñecemos as circunstancias do territorio. Pensamos, polo tanto, como dixen antes, que no plan de recuperación do COVID, tanto a nivel europeo como a nivel dos Estados, ten que haber liñas específicas para compensar os territorios de fronteira que tuveron que estar fechados. E, polo tanto, nos incorporaremos esas medidas urxentes de COVID-19 nesa estrategia que xa tiñamos elaborado antes de que pasase todo isto. Como sabedes, isto é un pouco a disposición da Unión Europea e todos eses millóns ou ese diñeiro todo que se dice que se vai a repartir, non? Esa disposición, ese programa, ese plan de contingencia que se lanzou. Vou pasar isto rapidamente porque temos brevidade. Só quero decir que a nosa estrategia, feita antes de que todo isto acontecese, encaixa exactamente tanto nos fondos de reactivación da Unión Europea como nos planos estatais, como na estrategia común de desenvolvemento transfronterizo que aquí se presentou, como tamén na estrategia da Xunta de Galiza, etc. A nosa estrategia encaixa desde o principio e, polo tanto, demandamos que poidamos acceder a fondos para poder xestionalos en ben desta sociedade. Isto xa sabedes un pouco todos os datos,
de todos este fondos que ainda hai moitas dúbidas de como se vai xestionar. Decir tamén que a nosa estrategia encaixa en todo o marco do horizonte do próximo cuadro comunitario 21-27 e, polo tanto, pensamos que tamén os territorios de fronteira deben ter un anaquiño aí, porque pensade que os territorios de fronteira fomos minorizados durante moitísimos anos e, precisamente, para a cohesión territorial é fundamental que haxan fondos destinados directamente para os colectivos de fronteira. O que vamos a facer agora é incorporar estas medidas post-Covid que falei, que falamos na declaración de Magaso, á estrategia, participar con propostas de elaboración en eses plans de recuperación eurorregionais, estatais, que se están a falar, queremos participar, apoiar a elaboración, en algo que vamos a facer xa, de axendas locais das eurocidades do Río Miño e propostas aos diferentes niveis, porque consideramos, e remato, acabo coa mesma mensaxe que vos quixen decir desde o principio, pensamos que o ECT do Río Miño é maior de idade para executar un investimento territorial integrado no Río Miño. E é maior de idade porque sabemos a onde queremos ir. Daqui a 2030 fixemos un traballo e sabemos a onde queremos ir e encaixase en todos os marcos estratégicos a nivel estatal e a nivel europeo e, polo tanto, reclamamos fondos para poder executalo. E como desde o ECT Río Miño, para evidenciar un pouco a situación dramática non só económica, sino emocional, como aquí Xosé Lago tamén falou, de que se viviu aquí co peche de fronteiras, temos contratado a elaboración dun documentario sobre o que pasou eses días. E, aínda que aquí non tiñamos tempo para traer o documentario, sí que traemos un tráiler, e o deixo remata a miña intervención, pois amosándoos o tráiler do documentario que presentaremos no próximo mes sobre o que foron aqueles meses de peche de fronteiras, aquela volta ao muro de Berlín, aquela volta 25 anos atrás. Non sei se salta. 2.200 kilómetros que conforma a fronteira entre España e Portugal. 70 corresponden ao tramo que comprende o territorio transfronteirizo do Río Miño. Por ese 5% pasa o 50% de vehículos entre ambos países. 150.000 habitantes desenvolven as súas actividades laborais e empresariais a ambas beiras do río. Máis de 6.000 persoas atravesan diariamente o río Miño para traballar nos concellos portugueses e galegos. É posiblemente o tramo de fronteira máis dinámica social e económicamente de Europa, cunha interdependencia moi forte entre ambas marxes do río. O peche de fronteiras como consecuencia da pandemia COVID-19 provocou un impacto socioeconómico de incalculable valor, tanto no plano material como no emocional. A abogada me dixo, Noelia, eu sinto moito, pero para poder tramitarte toda a documentación, ese documento que tes, para poder pasar a fronteira, tes que anulalo. Porque ese documento consta no Concello de Valença en como estás como residente en Portugal, cando realmente non eres residente portuguesa. Entón, tes que dalo de baixa. Eu din ese documento de baixa, e ao dar ese documento de baixa, pois me encontrei na situación de que eu non podía pasar a fronteira a Portugal. Entonces, me tuve que facer as maletas, me tuve que marchar como neno pequeno para a casa de meus pais e estar separado do meu fillo máis vello, do meu marido, pois un mes e medio. Eu simplemente pido que me deixen traballar, porque se teño que facer estes kilómetros, nunca na vida habría montado o meu negocio aí. É unha locura.
interna, porque españoles e portugueses estamos todos mezclados, estamos todos involucrados. Non saben realmente as autoridades como se vive nesta zona, e que non o saben. Moito obrigado. Ben, moitas grazas. Tamén a verdade é que o final así pois deixa un no estómago, non? Dime desde a organización que paremos xa para, aínda que recuperamos tempo, é dicir que creo que nos tedes que parabenizar por conseguir cinguirnos o tempo, pero que paremos xa para dar espazo ás seguintes actividades que hai previstas, de acordo? Así que moitísimas grazas aos tres panelistas. Vimos unha aproximación para o conxunto de España-Portugal, outra para Galiza Norte de Portugal, outra para o ECT Río Miño, ao redor da mesma cuestión, os horizontes da cooperación transfronteiriza, non? Que están moi correlacionados ca recuperación en relación ca crise que estamos aínda sufrindo e ao mesmo tempo con horizontes que van alén desa crise, porque esperemos que esta crise pois poida ser superada o antes posible. Moitísimas grazas pola vosa presencia, polas vosas achegas e pola vosa brevidade. Boa tarde. Termina assim este segundo painel destas segundas jornadas de Amizade Cerveira-Tominho. Vamos agora fazer uma curta pausa e regressamos já a seguir com o debate agendado para esta tarde, a Europa Sem Fronteiras, o papel da cooperação transfronteiriça na consolidação do projeto europeu.